Seguimos nas bretemas, estamos con un membro das netas da Mauricia, que a ese alá non é a mesma que aquí. Sí. Sodes galegos, que vos coñecichedes alá, no País Vasco, sí. Formachedes unha asociación e a raíz disso naceu o grupo, non? Sí. Pero por que marchachedes para lo? Pois todos os que estamos alá somos emigrantes galegos e galegas, que estamos por traballo. Algúns levan 5 anos, outros levan 7, outros 3, pero máis ou menos pois a nosa media de idade ronda os 32 anos, máis ou menos. Todos andando, sí. por aí ao final. Sí. E como se vos deu unha asociación por formar unha banda con pandeiretas alá? Pois na asociación facemos distintas actividades culturais. A base da asociación que a distancia non borre as raíces do noso povo. Entón, pois, entre as distintas actividades culturais que organizamos, unha foi a do taller de pandeireta. E nada, o taller de pandeireta levamos 2 anos, e despois de 2 anos, pois, con ensaios tal e cual, pois decidimos crear un grupo, bueno, poñer o nome, realmente o primeiro poñer, sí, primeiro pos un nome, logo xa tiras pa diante. E dices, pois, xa que te pon nome, vamos a ter un grupo. E así foi como naceu, non? Un pouco a raíz de aulas e tal. Porque ali algo tipo os furanchos de aquí, non? Que a xente vai cos amigos e tal a tomar uns viños e moitos grupos nacen así. Ali hai algo polo estilo? Non, furancho non. O que si que hai moita vida de rúa, pois por o casco vello de Bilbao, por exemplo, si que se ve moitas veces pois cando hai manis ou cando hai así actividades tal, si que sempre aparece unha triquitisa, un acordeón diatónico. Pois unha triquitisa, un pandero, que ali tocan distinto a nós e tal, pois si, sempre aparecen 4 tal, pois pola rúa, pois de rúa, sabes, de bar en bar tomando unha e tal. E iso si que se ve por ali. Despois, por outro lado, folk que facedes é mistura do galego, sí, e sí. Do vasco. Que tal resposta a xente alá, igual cos temas que son máis galegos? Sí. Pois ben, a ver, o feito da mistura pois é pois un dos principios da nosa asociación, non? Que non perder as nosas raíces e a vez integrarnos en Euskal Herria. Entón, unha maneira de integrarse tamén é un pouco facer fusión, que é o que facemos. Recoller un pouco temas de alá, do folclore de alá, recoller temas do noso folclore, e logo tamén contar con músicos instrumentalmente, sabes, estar acompañadas por unha triquitisa, por unha alboca, por unha chalaparta, todo iso dalle un toque, non? É unha, xa cambia, xa diferente. Sí. E a resposta pois é positiva, porque eles alá o feito de que cantes o seu folclore, pois o ven pois como non sei como dicilo, pero como que agradece, non, o feito de que claro, si que cantes en euskera, sabes, e tal, e logo o noso folclore, pois emigrantes galegos, que alá está petadísimo de emigrantes galegos, cando escoitan, sabes, a Carolina ou cando escoitan tal, como que esa morriña e tal, pois como que volta aí, non, botas pois poder escoitar estando fora, sabes, peza da túa terra, como que che fai así volver un pouco do sitio onde ves, non? Pois non sei. E que foi para vos hoxe o volver a Galicia e dar un primer concerto aquí? Ah, pois emocionantísimo, o sea, o que pasa que moita presión porque vir aquí, nosos familiares, unha é de Ourense, pois viñeron os pais de Ourense, as outras son de Vigo, outra de Porriño, tal, eu son daqui, de Salvaterra, do lado, entón tamén viñeron os pais, entón, sabes, moita presión, porque está aquí toda a familia, non? Presiona máis o coñecido que o descoñecido, sí, ao final. Sí, pero bueno, contentas, ao final, tá, é unha experiencia, sabes? E con ganiñas de que salgan máis cousas por aquí para ter excusa para volver. Pois sí, estaría ben, estaría ben. Bueno, tedes previsto así dentro dun tempo igual gravar algo, inda que non sexa disco, para... Sí.
que a xente poida sí. igualada aquí acceder a, sí. a vosa música. Pois hoxe acabar o concerto onde lo propuxeron. Non sei en que quedará isto, pero sí. Bueno, primicia. Bueno, pois nada, encantados de estar con vosco e que salgan moitos máis tanto alá como aquí para vale. ter a excusa de ver a familia tamén. Graciñas a vos. Porque si hay licor, café, después de chantar, me mato con viño. Lévame, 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 venga a tomar. Lévame, meu queridinho, que eu tamén quero bailar. Lévame, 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 venga a tomar. Lévame, meu queridinho, que eu tamén quero bailar. Eu quero bailar, eu quero bailar, eu quero bailar contigo na ría. Eu quero bailar, eu quero bailar, eu quero bailar el día a día. Eu quero bailar, eu quero bailar. Porque canto a noite de trola, só pensa no bombo e máis no pandeiro. Porque canto a noite de trola, só pensa no bombo e máis no pandeiro.